Que tal, son Miguel de Lira. Eu leo un pouco de todo, ainda que non leo tanto como me gustaría ler, porque últimamente vexo máis do que leo, xa lía máis, pero ainda así últimamente sí que ando lendo algunhas cousas. É unha das que vos quero aconsellar que leades a esta: O home inédito. Este o autor chamase Carlos Meixide, e como el mismo me puxo na dedicatoria, para Miguel de Lira unha novela de amor e humor, con coreanas cachondas. Temos aquí a súa letra. Bueno, sí, dicir que efectivamente hai coreanas, non sei se son cachondas ou non, porque na novela non se ven, descríbense, pero o curioso é que as novelas falan galego. Bueno, mellor dito, falan brasileiro. E están en Nova York, con un brasileiro tamén de Nova York, e un personaxe galego de Coruña que vive en Santiago, que tamén viaxa a Nova York. Por tanto, é unha historia bastante inédita, tamén, como di aquí no libro, porque o personaxe é un pouco un poeta que se inicia aquí como poeta en Santiago, e que fai poesías do estilo de Polo mar e alén do mar, fuxindo da realidade, alo vai o calamar. Non vos asustedes, porque ten outro tipo de literatura máis profunda, moito mellor escrita. Estas son unhas pinceladas de humor, pero son dúas historias en paralelo, unha produce aquí en Santiago e outra en Nova York. Solo vos dou esta pista. E como a novela é un ping-pong, ten moi bo ritmo, lese dunha patada. Pasei moi ben lendo e aconsello profundamente. Alén de que Meixide é un gran tipo, que teño o placer de conhecelo, e tamén a novela foi editada, escollín esta porque foi editada en internet, foi publicada en internet a primeira vez, ahora publicouse en papel, este formato bolsillo, e ten licencia Creative Commons, que os leo. Licencia Creative Commons quer decir, esta obra rexese por unha licencia Creative Commons, a cal permite a súa copia, distribución e comunicación pública, así como as obras derivadas, mentras se manteñan a autoría original e non sexa con fins comerciais. Por tanto, este é un autor que, de alguma maneira, espalla a súa obra sin ánimo de demasiada autoría, sempre cando non sei con fins comerciais, e eu creo que é un autor inédito.